Dentro das festas populares ligadas á religiosidade, as romarías da nosa terra son universais, porque poñen de manifesto a mestura cultural que chegou desde tempos ancestrais ata o día de hoxe. Santos que curan, cerimonias para acabar con certas doenzas ou as senlleiras procesións dos cadaleitos son tan só uns exemplos dos que agora lles imos a propoñer. En Galicia hai moitas romerías onde se leva como ofrenda un cadaleito ou unha mortalla. É a loita da luz contra a escuridade, e dicir, achegarse á escuridade para vencer, a través da luz, vencer a propia escuridade. Pero como comeza esta tradición da procesión das mortallas? Pois para responder a esta pregunta temos que viaxar no tempo ata o ano 1469. Bueno, a coca de rondela é unha figura simbólica que representa o mal, representa o demo, a herexía, o pecado, que se inserta nas procesións do Corpus. Este templo, Catedral de Colonia, xunto coa de Bueu, aquí a Capela dos Santos Reis, son as únicas de Europa dedicadas a estes tres homes. Mundos subterráneos. Templos ocultos polo paso do tempo. Construccións sagradas sobre outras igualmente sagradas e máis antigas. Ao longo dos próximos minutos imos percorrer algúns dos templos máis enigmáticos de Galicia. Enclaves que foron escavados na dura pedra ou levantados sobre outros que xa estaban ali desde antigo e que, como veremos, non foron colocados neses lugares por casualidade. Xa desde o principio houbo moita controversia con respecto ao seu orixe, incluso ás súas funcións, e canto máis traballos de excavación arqueolóxica e estudios se facían, pois parecía que se enrevesaba aínda máis. Entraban en éxtase en medio de danzas frenéticas, en medio dunha serie de sons, de música, cortábanse os seus órganos sexuais e entregaban eses órganos e a súa sangue a deusa Cibeles. Pero quizáis o máis interesante de todos se encontra aquí abaixo. Aquí foi donde di a tradición que foi torturada con lume e salvado polo propio San Pedro. Pero este lugar ten moita máis que unha lenda. Na parte superior se sacrificaba un animal, recollíase o sangue do animal, caía sobre o iniciando, a roupa tiñeríase ca sangue, e el sairía agatuñando, se non había outra forma de sair máis que agatuñando. En Galicia vívese a religiosidade dunha maneira especial. Pasar por baixo das imaxes sagradas, botar pedras, ofrecer aos santos figuras de cera das partes do corpo danadas, beber augas de fontes non menos santas ou tocar unha pedra considerada sagrada son algúns dos ritos que teñen lugar en diferentes santuarios galegos. É unha forma moi particular de vivir a fe. Por iso destacan un bo número de templos nos que a devoción se manifesta dunha forma única, dun xeito que non acontece noutras partes do mundo. O lugar agora está moi tranquilo, pero nos días de romaría este enclave transfórmase nun formigueiro humano. As escenas que se desenvolven ao longo da xornada son indescritibles. Porque quen ven ata aquí fallo para agradecer a Santa a súa intercesión para salvar algunha doenza, algunha crise e mesmo a morte. A forma de agradecelo é, en ocasións, moi singular. Bueno, pois sí, efectivamente, Santa Marta de Ribarteme convértese precisamente nesta feira e esta romaría relixiosa nunha transmutación. Podíamos dicir que o fervor relixioso
De feito, fai que se transforme absolutamente esta maravillosa localidade das Neves. Que é o que acontece? Moitas cousas. Primeiro, a devoción da xente que quere, sobre todo, enfocar pois, a súa saúde nas mans desta santa, de Santa Marta, como sabemos, a irmán de Lázaro, do resucitado por Xesús Cristo. E realmente é increíble, xente de xeonllos, xente con exvotos, xente con figuriñas de cera, xente con rezos e pregarias, xente realmente en cadaleitos, de feito é unha das, digamos, máis características desta romaría, que de algún xeito lle deu renome internacional. Realmente hai que poñer a un lado o que son o fervor religioso tamén e outro tamén o que é o fervor turístico e o fenómeno sociolóxico, que é importante tamén telo en conta, que acompaña a este tipo de tradición tan antiga. Aquí neste lugar o culto a Santa Marta vén de moi antigo. Aínda que a igrexa que vemos hoxe en día é de 1808, construíuse sobre os restos de outra capela aínda máis antiga que nos remonta a un culto que ven dende a Idade Media, no que se evidencia a tradición que ten Santa Marta de Riberteme, que se remonta a varios séculos atrás. Ben, en primeiro lugar, as orixes é propiamente a figura de Marta. Marta din que, precisamente, despois da morte de Cristo, saiu de Xudea e viaxou e chegou ao sur da Provenza, é dicir, ao sur de Francia. Ali, pois, inaugurou un mosteiro, se din que resucitou a un náufrago e que tamén que matou a un dragón. De feito, aínda se pode ver a súa imaxe en riba, de algún xeito, vencendo a este dragón que din que aínda sigue ali a súa imaxe en Marsella. De feito, ali mesturouse con dúas ordes, as ordes de cabalería, dos fidalgos e da nobreza, e despois tamén cas ordes religiosas. E de algún xeito, por este camiño xacobeo francés, achegouse aquí a Galicia, provocando que pudera incrustarse profundamente no noso acervo espiritual. De feito, temos aquí unha connotación tamén pagán, non somente en Santa Marta de Ribarteme, en San Andrés de Teixido. É dicir, hai un entroncamento tamén con tradicións que chegan incluso moito máis antigas, como son, por exemplo, as chamadas incubacións mistéricas na antiga Grecia, etc. E dicir que había que descender a unha tumba vivo para poder vencer a morte. Ademais da romaría de Santa Marta, existen outras na xeografía galega onde tamén se procesiona aos vivos dentro de cadaleitos. No Santo Cristo de Xende, por exemplo, desde hai máis de 100 anos que se salvaba da morte, xa protagonizaba manifestacións similares. Pois efectivamente, este tipo de tradición, sobre todo o máis popular que é deste tipo de tradición e de romaría, estamos falando sobre todo dos cadaleitos, é dicir, os vivos mortos, non? Que van dentro dos cadaleitos ou que transportan, como en outras tradicións tamén, os propios cadaleitos. Isto é unha tradición que espállase tamén por outros lugares aquí de Galicia. Temos, por exemplo, na provincia de Pontevedra, en Alhama, precisamente o Santo Cristo de Xende, que de algún xeito, aínda que vai perdendo adeptos aqueles que se ofrecen, non, para ir no cadaleito, realmente tamén, entre outras cousas, recollía este tipo de tradición pois co cadaleito que transportaba o vivo. Tamén estamos vendo que este tipo de tradicións dábanse tamén en outro tipo, historiográficamente recollidas, en outro tipo de tradicións religiosas, filosóficas e mistéricas. Isto é importante telo en conta. É a loita da luz contra a escuridade, e dicir, achegarse á escuridade para vencer, a través da luz, vencer a propia escuridade que simbolizaría de algún xeito a incubación dentro do cadaleito. En Galicia hai moitas romerías onde se leva como ofrenda un cadaleito ou unha mortalla. Algunhas están institucionalizadas, prácticamente todos os anos os fieis levan este tipo de ofrendas. Noutras, ocasionalmente, por exemplo, nos milagres de Amil ou en Santo Cristo de Xende, é ocasionalmente. Pero unha das máis antigas de cantas se teñen referencia é a que se celebra aquí, a Romería das Mortallas, na festa do Nazareno, na Pobra do Caramiñal. En Galicia contamos con máis procesións nas que os féretros son o elemento principal. Unha das máis coñecidas
e antigas é a procesión do Nazareno ou a procesión das Mortallas, que sai precisamente da igrexa de Santiago que teño as miñas costas, aquí na Pobra do Caramiñal. Pero como comeza esta tradición da procesión das Mortallas? Pois para responder a esta pregunta temos que viaxar no tempo ata o ano 1469. Nesa época mandaba na Pobra do Caramiñal un home chamado Xoán de Liñares. Este home tiña que presidir a procesión do Nazareno, pero resulta que uns días antes púxose enfermo. Enfermou de moitísima gravidade e encomendouse o Nazareno para sandar do seu problema de saúde. Precisamente nese tempo chegou a Pobra do Caramiñal, ou chegaron 4 bandoleiros que ían ser executados. Como digo, o caso que Xoán de Liñares encoméndase o Nazareno e precisamente un día antes da procesión sanda milagrosamente. Entón, cando se dá conta de que a súa xente xa preparada o féretro e as mortallas, así que Xoán de Liñares decidiu vestirse con eses roupaxes e facer que eses 4 bandoleiros levaran o seu féretro na procesión. E, por suposto, o que fixo Xoán de Liñares logo foi conmutar, perdoar a pena de morte a eses 4 bandoleiros. Dende entón, calquer persoa que sanda milagrosamente leva o seu féretro na procesión das Mortallas. Conta unha lenda que un gran monstro saía da ría de Vigo para devorar as mozas de Redondela. Pero un día, un grupo de veciños fíxolle fronte e acabou con el. Celebraron a vitoria paseando o corpo da besta polas rúas da vila, mentres as mulleres bailaban coas nenas sobre os sombreiros e os homes realizaban unha danza sincronizada coas súas espadas. Desde entón, en cada Corpus Christi, celébrase en Redondela a recreación desta vitoria. A Coca de Redondela é unha figura simbólica que representa o mal, representa o demo, a heresía, o pecado, que se inserta nas procesións do Corpus. O Corpus é unha procesión, é unha festa que se integra no calendario católico a partir do século XIV. E a partir de aí, todo o corpo cívico das vilas e das cidades se integraba nesa procesión. Cada un deses corpos cívicos, que fundamentalmente eran os gremios, levaban sempre unha figura, un xogo, unha danza, e en este caso a Coca a levaba o gremio, en Galicia, o gremio dos zapateiros. Esa figura simbólica o que pretendía ser unha contraposición como o mal frente ao ben. O ben era Cristo sacramentado. Por lo tanto, durante as procesións, esta figura salía normalmente por diante da procesión para escapar precisamente do ben. E tamén se facía un auto sacramental, normalmente diante da iglesia ou de algún convento, donde nese campo se celebraba un combate entre San Jorge e o dragón. De novo temos a figura simbólica do ben, encarnada por San Jorge, e a figura simbólica do mal, que sería a Coca. O nome que ten de Coca ven de cocatris, que é no latín tardío, significa cocodrilo, pero bueno, ven a ser o mismo que dragón ou animal monstruoso que representa ese mal. Por tanto, é unha figura que vai aparecer en prácticamente toda a Europa católica, evidentemente, sobre todo a partir do século XVI co Concilio de Trento. Aquí en Galicia esa representación se facía tanto en Redondela como en Pontevedra, en Ourense, en Allariz, incluso en Betanzos, é dicir, en toda Galicia, toda a Galicia urbana, porque fundamentalmente era unha festa urbana. Eso non quere decir que non houbera tamén a festa do Corpus en zonas que non eran urbanas, pero era simplemente a procesión, non levaban outras figuras. Pola mañá a imaxe da Virxe sale en procesión, pero diante dela vai a Coca, como se estuvese fuxindo da Virxe, é dicir, a imaxe pagá está por diante como escapando da imaxe religiosa. É unha clara alusión a como o cristianismo venceu o paganismo. Aquí a participación dos gremios, igual que en todas partes, facía que uns gremios levaran as danzas. No caso de Redondela, a danza de espadas a levaría o gremio máis importante, que é o gremio dos mareantes, é dicir, dos mariñeiros,
que era o máis grande da vila, entón facían esa danza con 25 homes que bailaban esa danza de espadas. A danza de espadas é unha danza moi antigua que probablemente despois se insertan casi todas as poblacións dentro da procesión do Corpus. O que estamos é integrando elementos, danzas e figuras de tipo pagano ou relacionados coa fertilidade que van a entrar despois na época cristiana dentro de unha festa que tamén se instaura dentro da primavera, como é o caso do Corpus Christi. Entón, esos elementos da época antigua relacionados coa fertilidade se integran aquí. O mismo pasa coa danza das penlas. A penla ven a ser unha malla e a leva un gremio femenino que son as panaderas, tamén as cuartilleras, son pouquiñas e teñen que vestir e adornar unha penla. Esa penla representa a fertilidade, representa a malla, a deusa da naturaleza. Lóxicamente, ao integrarse dentro de un sistema religioso, pouco a pouco vai ir adquirindo pois, tamén unha justificación religiosa. Esa é a razón pola cal as penlas de Redondela son unhas nenas que levan aliñas. Esas aliñas é un pouquiño a representación dos anxos que fan un homenaxe a Cristo sacramentado. Pero en realidade, antiguamente, ese vestido non levaba alas, sino que era un vestido moi rico, moi adornado, con moitas ollas, moi rechamante, porque representaba realmente eso, a malla, a fertilidade, a natureza, que ten moito que ver con o ciclo de maio, e incluso, bueno, pues a festa dos maios que tamén se celebra en Redondela. Os Reis Magos tamén teñen a súa propia romaría en Galicia. Unha celebración única en toda Europa. Despois de repartir os agasallos durante a noite, as súas majestades do Oriente teñen unha cita cada 6 de xaneiro en Ovalado, Bueu. Alí celébrase unha romaría singular na única capela dedicada exclusivamente a estes tres personaxes. Moitos anos despois de ter deixado os agasallos no pesebre de Xesús, os tres Reis Magos foron bautizados en Sada, segundo di unha antiga tradición cristiana. Chegaron incluso a ser bispos, pero co martirio que sufrieron os cristianos nas primeiras épocas, foron martirizados e as súas reliquias foron levadas á Catedral de Colonia. Este templo, Catedral de Colonia, xunto coa de Bueu, aquí a Capela dos Santos Reis, son as únicas de Europa dedicadas a estes tres homes. Seguindo con este percorrido polas nosas romarías máis extrañas, na aldea de Outarelo, na comarca de Valdeorras, celébrase unha festa en recordo de San Francisco Blanco, un ourensán que finou crucificado cando predicaba en Xapón. Non é extraño, porque precisamente ali, na pequena localidade xaponesa de Shingo, venérase nin máis nin menos que a tumba de Xesús. A historia basease nuns milenarios documentos chamados Takenouchi, que contan que Xesús estivo desde os 21 aos 33 anos en Xapón aprendendo a súa cultura, as súas tradicións e ata o propio idioma. Poderase creer niso ou non, pero o certo é que a súa tumba é visitada por máis de 30.000 persoas ao ano. Do mesmo xeito que aquí se venera a cabeira de San Francisco Blanco. San Francisco Blanco naceu en Tameirón, na Gudiña, no século XVI, e xa de moi pequeno tuvo vinculación con milagres e coa vida religiosa. Foi xunto cos frades de Berín, logo foi a Pontevedra, onde estivo unha temporada cos franciscanos. Ali di a súa xeografía que curouse tras dormir nunha tumba dun home santo durante 9 días, e logo quixo ser misioneiro, foi destinado primeiro a México, despois a Filipinas e finalmente a Xapón, como tantos outros franciscanos que iban a evangelizar aquel país. Pouco tempo despois foi víctima das mutilacións, das represalias do Imperio xaponés contra os cristianos e foi finalmente crucificado en Xapón. Anos despois, as súas reliquias foron traídas por dúas mulleres xaponesas ata Galicia e o seu cráneo se atopa na igrexa de Outarelo, en Barco de Valdeorras. Vemos, por tanto, que as romarías en Galicia están protagonizadas por santos que curan, outros que, segundo os enfermos, os liberaron da morte,
de loitas de homes contra monstros. É, en definitiva, a expresión multicultural dun pobo que soubo adaptar o mellor do seu pasado ás crenzas do presente, sen esquecer as antigas tradicións que seguramente naceron por algún motivo moi contundente. Baixo terra existe un mundo por descubrir. Todos os mitos sinalan a existencia de túneles interminables, recintos sagrados e saberes ocultos que están agochados nun inframundo subterráneo. Algúns son recentes e pódense describir, porque o primeiro templo do home do pasado, onde dá renda solta a súa relixiosidade, é precisamente a cova. Outros se manteñen vivos a través de lendas e son máis difíciles de explicar. Vexamos. Os nosos primeiros pasos lévannos a unha aldea situada a 14 kilómetros da cidade de Lugo. Aquí, baixo a igrexa cristiá, atópase un templo antigo sorprendente, construído nos últimos anos do Imperio Romano. Só hai que contemplalo para darse conta de que se trata dunha construcción extraordinariamente singular. Fai máis de 90 anos que se fixo esa descuberta impresionante do conxunto monumental de Santa Eulalia de Bóveda. Xa desde o principio houbo moita controversia con respecto á súa definición, á súa datación, ao seu orixe, incluso ás súas funcións. E canto máis traballos de excavación arqueolóxica e estudios se facían, en vez de realmente poder atinar nos datos ou no seu significado e demais, pois parecía que se enrevesaba aínda máis. Atopándose feita a descoberta no ano 26, poucos anos despois xa foi declarado Monumento Histórico Artístico Nacional nos anos 30. Despois do achado xa se fixo as primeiras intervencións arqueolóxicas donde se aprecia unha das primeiras singularidades, que é ese espacio abovedado recheo de unhas pinturas ao fresco con uns motivos iconográficos moi naturalistas e igualmente interesantes. Pero que é en realidade este santuario? Cal era a súa función? A verdade é que os expertos non se poñen de acordo. Algúns din que trátase dun santuario paleocristiá, feito polos primeiros cristiás que chegaron a Galicia no século III, no século IV, no século V. Outros din que pode ser a tumba de Prisciliano. Prisciliano era un bispo galego, un bispo moi herexe, que foi decapitado por orde do emperador en Alemania e cuxos restos parece que chegaron a Galicia. Por iso hai quen pensa que Prisciliano está aquí enterrado, que esta sería a tumba, o sepulcro de Prisciliano. Pero logo hai un bo feixe de especialistas que pensan que en realidade este é un santuario dedicado a deusa Cibeles. Cibeles era a deusa romana da fertilidade, da natureza, e que, ademais, era encargada de afastar os malos espíritus. O que está claro e desarrollado de xeito cronológico é que tivo un uso en orixe e logo probablemente a súa gran pervivencia temporal ao longo do tempo, sigue estando aí, pois cambiou probablemente o seu uso e modificouse ao longo do tempo tamén a súa estructura. Se pensou desde un principio nun santuario, pero logo tamén nun monumento funerario. Despois, cando Chamoso Lamas atopou no pavimento marmóreo, ao levantalo, unha especie de estanque ou piscina pequeniña, e foi cando se empezou a falar de que podería ser un ninfeo ou un santuario tamén adicado ou relacionado con unha fonte medicinal. Esta interpretación como santuario pasou a considerarse a partir dos anos 50 como un ninfeo, era a teoría máis aceptada, máis divulgada, digamos. Pero, sin embargo, Jaime Delgado tamén con posterioridade falou que o feito de que estivera no pavimento, que houbera un estanque ou unha piscina, que tampouco iba en contra da súa consideración como un sepulcro de época tardorromana,
porque a auga era tamén importante, estaba asociada ao culto aos mortos daquela época. Nas festas para honrar a deusa Cibeles, unha das cerimonias máis importantes que se facía era protagonizada polo sacerdote maior, o sumo sacerdote. Esta cerimonia consistía en que se introducía nesta piscina central, aquí no interior de Santa Eulalia de Bóveda, e no piso superior sacrificábase unha vaca ou un touro e a sangue caía por un conducto e bañaba o sumo sacerdote ao que se lle manchaba de sangue todas as súas vestimentas. En realidade, este era un rito de morte e resurrección, o mesmo que a deusa Cibeles, que tamén morreu e resucitou. Outro elemento importante aquí no interior do santuario de Santa Eulalia de Bóveda é isto que teño ás miñas costas, que é unha pedra, unha pequena pedra, en riba dun altar tamén de pequeno tamaño. Isto simboliza nada máis e nada menos que a deusa Cibeles. E de feito, na época do emperador Augusto, que era un gran devoto da deusa Cibeles, acuñouse unha moeda de bronce no que precisamente se representa a Cibeles deste modo, cunha pedra en riba dunha pequena columna. Outro elemento, tamén moi importante, aquí no interior de Santa Eulalia de Bóveda. Estas pinturas, magníficas pinturas, de paxaros e tamén de motivos vegetais. Respecto aos paxaros, aquí en Santa Eulalia de Bóveda levábase a cabo unha práctica ben curiosa. Segundo algúns expertos, ao redor do que é a estructura do santuario había unha serie de corredores nos que os sacerdotes agochaban uns paxaros. Estes corredores tiñan unhas fiestras, así que os sacerdotes abrían esas fiestras, entraba a luz e os paxaros cantaban. E cando pechaban esas fiestras, os paxaros calaban. É dicir, que os paxaros cantaban e calaban a vontade dos sacerdotes. Iso que facía é que a xente que chegaba ao templo de Cibeles, neste caso a Santa Eulalia de Bóveda, a consultar o seu futuro, pois esta xente tiña a sensación de que as pinturas dos paxaros, aquí no interior de Santa Eulalia de Bóveda, cantaban a vontade dos sacerdotes. En realidade tratábase dun truco, pero dende logo dun truco moi enxeñoso. Unha vez máis volvemos a comprobar que en lugares como este a religión superponse ao longo dos milenios. Sempre sagrado sobre sagrado, seguramente porque este lugar posúe unhas características moi especiais para que así sexa. É casi unha constante que uns povos, unhas culturas construen os seus lugares sagrados un encima de outro. No caso de Santa Eulalia de Bóveda, sexa o que foi este santuario, está claro que o cristianismo construiu por riba a súa igrexa, con lo tal este caso é totalmente evidente que este lugar foi sagrado na antigüidade e é sagrado hoxe en día. Na fachada exterior de Santa Eulalia de Bóveda atopámonos cunha serie de relevos máis que interesantes. Nun deses relevos observamos a unha serie de homes danzando. Son os galos en plena danza ritual. Pero quen son os galos? Pois os galos, segundo os expertos que estudiaron Santa Eulalia de Bóveda e outros santuarios dedicados a Cibeles, os galos serían os sacerdotes de Cibeles en plena danza ritual. Estes sacerdotes de Cibeles eran todos eunucos, é dicir, que se cortaran os seus órganos sexuais. Esta cerimonia ou este rito ou esta acción na que se cortaban os seus órganos sexuais tiña lugar nas festas para honrar a deusa Cibeles. Os sacerdotes novicios entraban en éxtase en medio de danzas frenéticas, en medio dunha serie de sons, de música, cortábanse os seus órganos sexuais e entregaban eses órganos e a súa sangue a deusa Cibeles. Acto seguido recibían unha serie de roupaxes de muller, roupaxes femeninos,
que se vestían con eses roupaxes e desde ese intre xa eran sacerdotes da deusa Cibeles. É tremendamente curioso porque aínda hoxe en día en determinadas zonas de Galicia perviven estes bailes. Os homes vístense con roupaxes de muller e sosteñen entre as súas mans ese arco decorado con flores que podemos observar no exterior da fachada de Santa Eulalia, neses relevos. Bueno, estes son uns dos relevos máis interesantes, pero hai moitísimos máis. Por exemplo, o león. Hai un relevo de un león, que na maioría dos santuarios dedicados a deusa Cibeles había un león, por eso é moi posible que precisamente neste santuario de Santa Eulalia houvese tamén un león. Outro relevo tremendamente rechamante, o da avestruz. A avestruz era un ave vinculada tradicionalmente a deusa Cibeles. De feito, nalgúns cánticos, a deusa Cibeles chámaselle Cibeles avestruz. Máis relevos interesantes. Os mutilados. Aínda que este relevo está moi desgastado polo paso do tempo, son dous homes mutilados, dunha perna, dun brazo. Os mutilados eran os maiores devotos da deusa Cibeles. E tamén atopamos un relevo que eu creo que xa é definitivo, que segundo moitos expertos trátase nada máis e nada menos que da deusa Cibeles preñada facendo unha danza ritual. E recordemos que a deusa Cibeles é a deusa da fertilidade. É evidente que o templo romano de Santa Eulalia de Bóveda alberga un gran número de interrogantes. Pero cal é a razón de que se construíse precisamente aquí? Existe algún motivo para situar este tipo de templos nun determinado lugar? Todo parece indicar que sí. Por que os nosos devanceiros erixían os seus santuarios nuns lugares e non noutros? Segundo algúns investigadores que estudaron este asunto, isto ten que ver ou tiña que ver cas enerxías telúricas. As enerxías telúricas serían unha serie de radiacións que emanarían da Terra. Nalgúns lugares estas enerxías telúricas son negativas, son perniciosas para a saúde, pero noutros sitios estas enerxías telúricas que supostamente emanarían da Terra levarían a xente ou influirían na xente para provocar nas persoas estados de benestar, de introspección, de meditación. De feito, todas as culturas tradicionais da Terra creen na existencia das enerxías telúricas que chaman de diferentes formas: veas do dragón, saídas do ben e do mal, portas de demos, portas de anxos. Eu estou completamente convencido que este santuario, o santuario de Santa Eulalia de Bóveda, non se erixiu nun sitio elixido ao azar, senón nun lugar que emana enerxías telúricas positivas. Unha lenda asegura que unha moza chamada Mariña, que vivía nunha antiga cidade asolagada polas augas da lagoa de Antela, abrazou o cristianismo en tempos da Roma pagá. Por rexeitar o amor dun dos gobernantes, foi torturada ata que finalmente morreu decapitada. A súa cabeza deu 3 golpes no chan, e de cada un xurdiron 3 mananciais que hoxe se consideran milagrosos. Actualmente só vemos campos de cultivo e algunhas granxas onde antes atopábase a gran lagoa de Antela, desecada nos anos 50 do século pasado. Poucos kilómetros ao norte do antigo encoro atópase Santa Mariña das Augas Santas. Nos arredores desta pequena aldea ourensá áchanse os restos dunha capela inacabada do século XIII. Hoxe vémola protexida pola néboa. E aínda así, o que realmente protexe no seu interior é un tesouro para os arqueólogos, xa que a cripta agocha unha sauna castrexia anterior aos romanos.
Todos os elementos que forman parte da lenda de Santa Mariña están integrados aquí nesta contorna. O carballo que plantou ela, as fontes que xurdiron despois da súa morte, pero quizáis o máis interesante de todos se encontra aquí abaixo. Aquí foi donde di a tradición que foi torturada con lume e salvado polo propio San Pedro. Pero este lugar ten moita máis que unha lenda. Debaixo deste templo está o forno da Santa, o lugar onde di a tradición que foi torturada Santa Mariña empregando o lume para elo. A cuestión é por que se erixiu un templo cristiá sobre un lugar onde se facían ritos pagás. A resposta é que aproximadamente no século III ou no século IV, cando chegan os primeiros cristiás a Galicia, dedícanse a levantar templos cristiás en sitios onde se facían cerimonias máxicas, cerimonias pagás. De feito, era moi común crear historias lendarias sobre santos ou virxes en sitios onde se facían este tipo de cerimonias máxicas. Aquí, neste sitio, en Santa Mariña, moi probablemente tiña lugar un rito de adoración ás augas. Augas que seguramente crían os nosos devanceiros que tiñan propiedades sandadoras, sandadoras de males físicos e sandadoras tamén de males psíquicos, de males mentais. Os nosos devanceiros adoraban a nai natureza, adoraban as árbores, adoraban as augas, adoraban as rochas, pero non porque pensaran que dentro había espíritos, senón que estes elementos, as rochas, as augas, as árbores, as plantas, eran símbolo, eran representación de Deus, a inteligencia creadora. A súa era unha religión moi profunda. Pois a cripta de Santa Mariña consérvanse edificios de diferentes épocas que foron superpoñéndose ao longo do tempo. A parte máis antigua, que cremos que se conserva, está relacionada cunha sauna da Idade do Ferro asociado ao castro de Armea, do que nos quedaría o forno, o espazo que hai diante do forno, que foi transformado posteriormente, as canles e un depósito de auga. Creemos que, bueno, como te decía, que estaría asociado a esos espazos que son anteriores ás termas coñecidas de época romana, pero que serían lugares relacionados con unha sauna. Despois, no século VI, polas datacións que temos, habería unha transformación dese espacio, probablemente asociada á cristianización de todo o entorno e vinculado á lenda de Santa Mariña, no que transforman probablemente o forno nunha ábsida e o espacio diante do forno nunha capeliña. Entonces nos quedarían pois eses dos elementos. Esa, na plena Idade Media, a finais do século XIII, principios do XIV, fan unha cripta que reaproveita todos eses elementos, pero que xa é un elemento de culto plenamente cristiano. En riba dela empezan a construir unha basílica que non se termina, porque eso temos tamén a ábsida e parte dos muros da nave, pero que non estaría rematada. Entón, digamos que temos de restos de 4 momentos diferentes, e logo hai unha serie de transformacións en época moderna, pero que son puntuais, como a restauración dos morteiros dos muros. Sempre se construe sagrado sobre sagrado. Estou completamente convencido que santuarios como o de Santa Mariña de Augas Santas non se erixían en lugares elixidos ao azar, senón en sitios onde as enerxías telúricas son propicias e xeran na xente estados de benestar, de introspección, de meditación. Por exemplo, os druidas, que eran os antigos sacerdotes dos povos celtas, crían que esas forzas telúricas deslizábanse polo chan como se foran serpes, e eles sabían elixir os lugares propicios para levantar os seus templos, os seus santuarios sagrados. É moi frecuente que templos antigos se vayan reutilizando para cultos máis modernos a través de diferentes épocas. É o que acontece aquí, que hai construcións dende a Idade de Ferro, pero logo foron reutilizadas na Idade Media. É curioso que segundos cultos, segundas creencias, se vayan reutilizando. Por exemplo, aquí estaba inicialmente orientado a saída do sol o 2 de febrero, que é o día de San Blas, un santo que se venera en Santa Mariña de Augas Santas na igrexa, e que posteriormente foi corrixida
esa alineación para que a posta do sol coincidira co día de Santa Mariña de Augas Santas. Ben, os fornos de Santa Mariña de Augas Santas o temos que ver no seu aspecto inicial sin as bóvedas que cubren a precámara e a nave onde está agora o altar. Eso é do século VIII, é unha cousa moi posterior. Entón, se eliminamos eso, o que nos queda é o forno, ca pedra formosa, pequeno arco, unha pequena oquedad, e iso, evidentemente, tiña que ter unha utilidade. Donde hai un forno, se coce algo, evidentemente, non? Que se cocía aí? Bueno, pois posiblemente se cocía cerámica, posiblemente, é probable tamén que houbera algunha fundición, cerca se atoparon restos dunha fundición, que a romanización se quentaba a auga, e iso funcionou como terma, incluso había unha pequena pisciniña, sigue habendo, só que agora está sin auga, pero iso non exclúe outros usos, e ocasionalmente, posiblemente se pudo utilizar o forno para usos rituais iniciáticos. O iniciando se o colocaba dentro do forno, xusto debaixo da chimenea, iniciando a persoa, o xove, que pasaba a vida adulta e que era o protagonista dese rito iniciático, non? Pasaba a ser un máis da comunidade, dos que debían velar por a seguridade da comunidade, eso era algo a celebrar de forma solemne, non? Na parte superior se sacrificaba un animal, o iniciando ia vestido con vestimentas blancas, recollíase o sangue do animal, botábase por esa chimenea con forma de funil, caía sobre o iniciando, a roupa tiñiríase ca sangue, e el sairía agatuñando, e non había outra forma de sair máis que agatuñando. Entón a imaxe é moi plástica, é un nacemento, Esa persoa que sae, aínda co sangue, agatuñando por esa porta tan baixiña, e que nace unha nova vida, a vida de adulto, e con esa misión de protexer aos seus conveciños, a súa comunidade. É unha interpretación realmente moi visual, non? De unha dos usos. Despois, evidentemente, se lle deu outros usos, se queimou pois a Santa, San Pedro a sacou pola chimenea. Pero iso forma parte dese proceso de cristianización brutal que se fixo en Santa Mariña, no que se cristianizou absolutamente todo, empezando polas augas, non? A lenda de Santa Mariña está asociada a unha nena que é capturada por Olibrio, que é un gobernador romano da zona, que quere que sexa a súa esposa e que ela négase porque está casada con Deus, non? Entón, a partir de aí surxe todo un proceso, segundo a lenda, de martirio, no que intentan primeiro queimala, a sacaría San Pedro a través do burato que hai no forno, a levaría a remollar nunhas pioucas que están nos pés do castro de Armea, e despois finalmente habería un martirio, lle corta a cabeza, a súa cabeza dá 3 botes, e ali é onde surden as 3 fontes sagradas que hai en Santa Mariña de Augas Santas. O nome de Santa Mariña de Augas Santas, Santa Mariña é un nome que está asociado coa auga, e Augas Santas tamén, non? Entón, digamos que tanto a xente do lugar hoxe en día sigue vinculando eses episodios da lenda a todo o espazo do edificio e do entorno, como durante os períodos históricos os diferentes bispos que falan sobre este lugar tamén o relacionan con eses momentos martiriais. Digamos que unha vez que a muller, a nena, morre, reocupan ese espazo como lugar sagrado e construen unha capela que estaría un pouco vencellada a Santa Mariña, non? Fan esa capeliña adiante, polas datacións que temos, como dicía, sería do século VI, vinculada a ese momento do priscilianismo, etc. E despois, nun momento no que na plena Idade Media hai unha revitalización do culto a Santa Mariña, se volve a ese lugar e se construe ese terceiro edificio que sería xa un lugar cristiano canónicamente definido. É moi interesante porque, como na segunda fase reutilizan ese forno,
non ten unha orientación canónica, esa pequena capela primitiva está orientada a ábside ao oeste e a entrada oeste, porque están reaproveitando os elementos da sauna da Idade do Ferro, mentras que no segundo momento hai un cambio e si xa ten unha orientación canónica. O altar estaría a oeste, mentras que os pés serían a zona do forno. Entón, digamos que toda esa lenda, temos elementos arquitectónicos que sí que son moi claros, están vinculados a esas distintas fases constructivas, pero ademais a xente do lugar, a tradición oral, a conta así e integra o edificio de Santa Mariña nesa lenda, co cal, dende o punto de vista antropolóxico, é tamén moi interesante o lugar. Seguimos a nosa procura de algúns dos santuarios rupestres máis alucinantes de Galicia. Lugares que non foron situados aí, como xa dixemos, por simple casualidade. Os suevos, por exemplo, tras a caída do Imperio Romano, crearon o Reino de Galicia. Eles crían que o deus Wotan podía vivir no interior das pedras. Quizáis por iso son moitas as grandes rochas ás que se atribúen propiedades sagradas, e que aínda son veneradas en pleno século XXI. Estamos na Ruta dos Penedos, un lugar ateigado de grandes pedras e cheo de lendas que falan de camiños baixo terra e seres fantásticos. Por exemplo, o túnel que vai dende o Monte da Picaraña hasta o Castelo de Sobroso, que din a tradición de que o fixeron os mouros. Sin embargo, podería ser que esas lendas tiveran un sustrato real, podería ser que hubiera máis que unha creencia popular. Quizáis por este motivo construíronse santuarios cristiáns como da Asunción, en Salvaterra do Miño, que hoxe permanece tristemente esquecido, protegido por recios penedos como se fose un fortín. Na porta desta ermida, da Ermida da Asunción, unha señora contoulle a Rafael Quintía, que é un dos mellores antropólogos galegos, que baixo a Ermida da Asunción, hai unha construcción subterránea. Unha construcción feita polos mouros. Os mouros, na tradición popular galega, son uns seres sobrenaturais aos que se lles atribúe a construcción de todo tipo de monumentos megalíticos. Esta señora contoulle que cando era nena, con outros amiguiños, entraron nun túnel, percorreron aproximadamente uns 40 metros e chegaron a unha sala precisamente baixo esta ermida, a Ermida da Asunción. Esta mesma señora tamén contoulle a Rafael Quintía que hai tan só uns anos ese buraco, ese corredor colapsou e formou un buraco diante da entrada da Ermida da Asunción. Así que puxéronlle por riba unha losa de granito que aínda pode verse na entrada da Ermida da Asunción. Os mouros son os personaxes máis coñecidos de toda Galicia, os personaxes míticos que non son os galegos, non son os labregos, non son os gandeiros, non son a xente que vive no rural, senón que son personaxes que viven nun mundo propio, pero interactuando co rural. Entre os seus moitos atributos están a feiticería, manexar a feiticería, dominar a pedra, as construcións extrañas, as construcións antigas están atribuídas a eles, pero un dos seus lugares onde habitan é baixo terra. En Galicia existen numerosos mitos e lendas asociados a estes lugares subterráneos. Algúns dos cales estarían habitados por criaturas sobrenaturais ás que, ao parecer, non lles gusta ser molestadas. Son lendas que están presentes noutros lugares e noutros mitos, pero sempre enmarcadas nese mundo antigo no que o home cría en algo máis que santos. Ademais, como vimos, algúns destes lugares existen. Así pois, e chegados a este punto, a pregunta parece clara. Quen os construiu e para qué? Quizáis debamos de volver mergullarnos nas tumultuosas augas da lenda para saber algo máis.